Contenos, que lle parece este programa do Concello da Rúa? Bien, bien, bien. Como son os seus apelidos? Josefa Fidalgo Ferreiro. Fidalgo Ferreiro. Depois, engadir un pouquiño o que dixo Luís, que dixo todo, que eu quero darlle unha vez máis de novas gracias a Luís Fernández Budiña, que fixo un traballo Sí, tamén doy gracias. con este tema, primeiro preparando a ordenanza para que isto se convertira nunha realidade, que foi un traballo burocrático e administrativo arduo e longo, e lle dedicou moito esforzo, e logo porque isto é un punto de partida, o que dice Luís, non? Para un camiño que vai no sentido que nos gusta a nós. Eu creo que os concellos ao final están, ou deberíamos estar, para intentar mellorar a vida das persoas. Eu creo que ao final, máis aló moitas veces do ruido e demais, cando os concellos somos capaces, as administracións en xeral, non? Somos capaces de facer cousas que poden mellorar a vida das persoas, pois ao final para eso traballamos e para eso estamos aquí todos os días. En este caso, bueno, estamos moi contentos porque nos consta que Pepita, que Josefa é unha persoa que vai a poder disfrutar desta vivenda. É verdade que son as datas especiais, pero coincidiu, non é porque sexan estas datas, non foi ahora cando rematamos este proceso, que eso abre o camiño para as que virán despois, e eu creo que non podíamos abrilo de mellor maneira que con Pepita, non? Moi contenta.